A Xunta de Galicia avanza na redacción da súa nova lei de fomento da mobilidade da terra produtiva. A norma vai dirixida tanto ao solo agrario como ao forestal, na procura de dar resposta a unha das grandes problemáticas de Galicia, a falta de grandes extensións de terreo, unhas dificultades que tamén sofren moitos viticultores e adegas. Terra agraria e tamén terra forestal. Unha das grandes problemáticas do noso rural é a dificultade para que aqueles que queren desenvolver unha actividade económica agrogandeira ou forestal teñan a base territorial adecuada para conquerir o seu obxectivo da rendibilidade, e nós vamos a atacar ese problema. Dende o Goberno matizan que esta nova lei non será un ataque contra a propiedade privada. O que pretenden é facilitar o contacto entre os que precisan desta terra e os que a teñen pero non a están a traballar. Máximo respeto á propiedade privada. Nós non temos ningunha pretensión de atacar os dereitos dos propietarios. O que si decimos é que hai explotacións agrogandeiras e forestais que necesitan máis base territorial. E hai terra produtiva e moi boa terra produtiva abandonada. Por lo tanto, temos que ser quen de poñer en contacto os propietarios cos aqueles que teñen actividade, como decía, económica para, de alguna forma, poder mobilizar esa terra. E, por suposto, falabas ti do tema da horta, que tamén é unha das nosas preocupacións, do viñedo, non cabe dúbida, tamén da gandería en extensivo, pero que moitas desas actividades precisamente están afectadas ou se dan en terreos de moitísimo minifundismo, co cual é todavía máis importante desenvolver instrumentos. Entre os mecanismos que artellará esta nova norma figura a creación de polígonos agrogandeiros e forestais, parcelas de terreo nas que toda a terra estea a ser explotada para os diferentes usos que a fagan productiva. Unha das medidas ou un dos mecanismos que queremos impulsar na lei de fomento son os polígonos agrogandeiros e forestais, e incluso polígonos nos que haxe actividade agrogandeira e forestal conxuntamente. E aí nós o que pretendemos é que neses polígonos participen empresas do noso tecido productivo, pero tamén produtores. Pode haber produtores pequenos relacionados coas empresas dentro do polígono. Por lo tanto, vamos con ese instrumento de movilización e pretendemos que dentro do perímetro do polígono toda a terra este traballada e explotada. Tamén mudará a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, que se converterá na Axencia de Desenvolvemento Rural Sostible e Fomento da Mobilidade da Terra Productiva, un nome que xa é unha declaración de intencións de cal será o seu papel. Vaiselle dar, dixéramos, un impulso moi importante á Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, e tamén lle quero trasladar nese sentido que a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural vai traballar con arrendamentos, pero tamén con compravenda de terras. Vai ser unha axencia pública que poña en contacto os propietarios que queren vender a terra con aqueles explotadores que están interesados non só en arrendar, senón que tamén en comprar. Estas son algunhas das pinceladas do que dará de si a norma na que traballa a Consellería do Medio Rural xunto a outros departamentos do Goberno Autonómico. Non en van a redacción está a ser o resultado da escoita de máis de 60 comparecentes de diferentes eidos durante 6 meses. Como che digo, estamos traballando, estamos recollendo as aportacións non só da Consellería de Medio Rural, senón que tamén de outras consellerías. Estamos traballando nun equipo multidisciplinar e tamén queremos as aportacións, como dixen na miña intervención, de todo o sector, para precisamente tratar de encontrar diferentes instrumentos, non un só, senón diferentes que sexan capaces de cumprir os requerimentos dos propietarios e das empresas.